As rúas tinguidas de rosa na Coruña. Foi a imaxe desta mañá, a de miles de mulleres correndo pola ciencia. Os fondos van destinados á loita contra o cancro e a seguir combatendo a violencia de xénero. Por iso hoxe todas as participantes luciron o dorsal 016. Precisamente en Sevilla, a policía investiga un caso de violencia machista. Unha muller de 28 anos morreu acoitelada pola súa parella. Ela estaba no sistema Bioxen. Tras matala, tentou quitarse a vida. Agora está detido. Ahí va la primera remesa. Buen viaje, señor alcaide y familia. No seu momento foron toda unha revolución e convertéronse no primeiro coche de moitas familias. É o famoso Seat 600. 63.000 pesetas valían estes primeiros vehículos novos que moitos tiñan que financiar. No telexornal subímonos a un 600, un obxecto de desexo e de colección para moitos. Que tal, saúdos, boas tardes. A inmigración centrou a xuntanza que a dirección do Partido Popular e os seus presidentes rexionais mantiveron esta fin de semana en Murcia. Alberto Núñez Feijóo asegura que a inmigración ilegal é un desafío que urxe afrontar e propón un novo visado por puntos que prima a entrada de quen ven traballar a España. Alberto Núñez Feijóo e os presidentes autonómicos do PP, entre eles Alfonso Rueda, asinaron a Declaración de Murcia. Un documento no que se recollen medidas en materia de agricultura, financiamento, infraestructuras, vivenda e inmigración. Feijóo asegura que a inmigración ben xestionada é unha oportunidade. Aposta por cumplir a lei e propón un visado por puntos que axude aos que veñen traballar e dificulte a entrada a inmigrantes de países que non loitan contra as mafias. Del mismo modo que quien venga a quebrantar las normas encontrará la firmeza de un Estado que va a defender a sus ciudadanos, quien llegue con voluntad de trabajar, de respetar y de cumplir nuestras leyes y de contribuir a la vida común tiene que ser acogido. Incentivar la vía legal es la mejor forma de desincentivar la vía ilegal. Feijóo comprometeuse a elaborar un plan nacional de infraestructuras e repoñer as indemnizacións por retrasos no AVE. El tren de alta velocidad, que era el símbolo de nuestro progreso, hoy es el termómetro de la inoperancia del gobierno. Ahora funciona mal, vayas a donde vayas. Yo entiendo, por tanto, que la gente se pregunte, ¿pero por qué ocurre esto? Si dicen que la economía va como un tiro, si pagan más impuestos, pagamos más impuestos que nunca. ¿Por qué, pagando más impuestos que nunca, se reciben los peores servicios? ¿Dónde está nuestro dinero? Núñez Feijóo asegura que o PP é a alternativa para volver a levantar España. Feijóo tamén falou de outros asuntos de actualidade, entre eles, por exemplo, eses erros no funcionamento das pulseiras antimaltrato. El mismo Sánchez que pide clemencia para su esposa acusada de 5 delitos no ha tenido ni una palabra de disculpa para las mujeres a las que ha desprotegido. Esto es feminismo. Esto es lo que le importa a las mujeres del gobierno. Esto es lo que le preocupa a la violencia machista después de impartir tantas lecciones. Pero ¿cómo se puede ser tan soberbio? Que pidan perdón, que den información y que dimitan los miembros del gobierno responsables. Jordi Turull, secretario xeral de Junts, asegurou hoxe que é necesario mudar xa o sistema de financiamento autonómico. No día do partido que celebra o PNV, Turull referiuse á polémica suscitada tras unhas declaracións nas que acusaba a Xunta de Andalucía de fomentar as deduccións fiscais. Di que os reproches son o Goberno central. Reproche es al Estado y la señora Montero lo que tendría que hacer es, de una vez por todas, cambiar esta injusticia desde el Estado. Y por tanto nosotros, y en Cataluña hay un amplio consenso, que no se puede seguir con este sistema de financiación.
O xornal La Voz de Galicia publica hoxe un novo barómetro de sondaxe. O Partido Popular volvería a gañar hoxe as eleccións galegas por maioría absoluta. Os populares quedarían un escano por riba desa maioría, segundo indican os datos de sondaxe. O BNG perdería un deputado e o PSDG pasaría dos 9 que ten agora a 11. Democracia Ourensana conservaría o seu escano. E a Secretaría Xeral dos Populares Galegos valorou positivamente esta enquisa coñecida hoxe. Nunha entrevista na Radio Galega, Paula Prado asegurou que esta mostra reflicte que os galegos seguen apoiando un goberno centrado no que importa a cidadanía, mentres a oposición está permanentemente instalada no non. Prado tamén se referiu ao recurso de inconstitucionalidade do goberno central á potenciación dos parques eólicos en Galicia. Non parece razonable que se recurra ao Goberno de España, que se supón que di que é o máis verde, o máis social, que recurra unha repotenciación para que haxa menos molinillos, por decirlo de alguna forma, pero con máis potencia, e que esa electricidade tamén repercuta en beneficio dos galegos e das galegas, que se quede en Galicia, por decirlo, para que a xente me entenda. Bueno, pois teñen recurrido eso. Para nós é un boicot máis do Goberno de España a Galicia. No ámbito internacional, Polonia pechou esta noite parte do seu espazo aéreo pola presunta actividade militar rusa. O goberno polaco despregou avións de guerra e da OTAN para reforzar a zona nunha acción que coincide cunha nova serie de ataques da aviación rusa contra Ucraína. O peche temporal do espazo aéreo polaco afecta ao sueste do país, nas proximidades das cidades de Lublin e Rzeszów, próximas á fronteira con Ucraína. O Ministerio de Defensa de Polonia confirmou o peche parcial do seu espazo aéreo ata 6 da mañá deste domingo, sen especificar se a medida vai seguir vixente nas próximas horas. O goberno polaco di que tomou esta decisión polo que denominou actividades militares non planificadas relacionadas coa seguridade do Estado, sen concretar máis nin aludir á guerra que se desenvolve na veciña Ucraína. Máis concretos foron os voceros das Forzas Armadas polacas nas súas redes sociais, nas que din que a actividade da aviación rusa sobre Ucraína levou os avións de guerra polacos e doutros aliados da OTAN a operar de xeito preventivo na zona para garantir a seguridade do seu espazo aéreo. A decisión polaca produciuse ao mesmo tempo que Rusia intensificaba os ataques da súa aviación e dos seus drons contra a Ucraína. O presidente Zelensky afirma que Rusia lanzou esta noite polo menos 500 drons e 40 mísiles contra obxectivos militares e civís en Ucraína, co resultado provisional de 4 mortos en Kiev e 40 feridos no resto do Estado. O exército de Israel matou este domingo polo menos 8 palestinos tras atacar 2 vivendas nas que se acubillaban no campamento de refuxiados de Nuseirat, no centro de Gaza. En Cidade de Gaza continuaron esta madrugada as explosións causadas por robots en áreas residenciais e os ataques dende drons. Na ofensiva militar israelí contra a franxa de Gaza xa morreron preto de 66.000 palestinos, entre os que hai máis de 19.000 nenos. En Sevilla, un home de 21 anos permanece detido e á espera de pasar a disposición xudicial por asasinar presuntamente a súa exparella. O home acoitelou no pescozo a muller, producíndolle unha morte case instantánea no portal da súa casa. Ela estivera incluída no sistema Bioxen, pero o seguimento como vítima de violencia de xénero quedou inactivo porque a relación rematara hai tempo. O home autolesionouse e está ingresado por feridas leves nun hospital. Está baixo custodia policial. De confirmarse oficialmente este caso, a muller sería a morta número 29 da violencia machista en España neste 2025. E un home morreu e outro quedou ferido no incendio dunha vivenda no centro de Madrid. Os bombeiros rescataron 2 homes do interior da casa queimada, un deles morto e outro intoxicado levemente polo fume. A vivenda afectada polo fogo está situada no barrio madrileño da Latina. Polo momento, descoñécense as causas do fogo. E a Axencia Estatal de Meteoroloxía eleva a vermello o aviso por chuvias en Cataluña e Valencia nas próximas horas. As dúas comunidades suspenderon as clases e as actividades ao aire libre, cando menos ata que remate o luns. Serán chuvias moi fortes, que poderían acumular ata 180 litros por metro cadrado en 3 ou 4 horas, o que eleva o risco de inundacións. O peor momento prevese a partir das 8 deste serán. Mañá luns mantense o aviso por risco máximo tanto en Valencia como no sur de Cataluña.
O incendio forestal do Concello lucense de Pantón, na parroquia de Pombeiro, quedou finalmente controlado esta mañá. O lume iniciouse o día 18 e, segundo as estimacións finais, afectou unha superficie de 1.805 hectáreas, parte delas no Concello de Sober, e das cales 1.517 son arboradas e as 288 restantes rasas. E o Servizo Marítimo da Garda Civil da Coruña requisou 104 kilogramos de polvo en Lorbé, no Concello de Oleiros. Os axentes observaron o trasvasamento de 5 esportas de plástico, aparentemente con capturas no seu interior, dende un barco pesqueiro a un camión estacionado, sen realizar a súa pesada nas instalacións da lonxa. Os exemplares requisados foron entregados no Banco de Alimentos Rías Altas. Falamos da cesta da compra. Xa saben vostedes, o gasto que facemos nos alimentos non deixou de incrementarse nos últimos anos. Dende 2019 destinamos 30 euros máis. Eses cartos van, por exemplo, os ovos, que subiron un 200%, ímolo ver agora, multiplicando o seu prezo por 3, tamén o café, que págase un 135% máis, ou cenoiras, que incrementaron o seu prezo nun 185%. Ben, hai que aboar máis diñeiro e, polo tanto, aumenta o gasto. E iso que a demanda tampouco é que tan exagerada. As familias galegas desembolsaron o ano pasado 5.800 euros en alimentación. E isto provoca un cambio de tendencia. Agora, os consumidores fan compras que levan menos cantidade e mercan máis nas tendas de proximidade. O aumento dos prezos dos alimentos básicos está a ter un forte impacto económico nos fogares españois. Mais caro non, carísimo, carísimo. Isto non hai que non pare. Andan con subir os sueldos un 2%, un 3%, o que teñen é que controlar os precios. Bueno, carísima. A verdade é que noitase moitísimo, máis dun 50% con respecto a outros anos. Tengo un sueldo pequeñito e hace unos meses yo hacía una compra y ahora no me da. E xorden estrategias na procura do aforro, entre elas ir mercar máis veces pero cantidades pequenas ou visitar varias tendas para atopar as mellores ofertas. Sí, quizás sí que se nota un poquinho máis que a xente compra un poquinho máis ao día. Antes as compras eran un poquinho máis abundantes, a mellor non che viñan todos os días, e agora sí que a fan un poquinho máis para o día. Levan cousas máis asequibles. O que pode gasta sempre ben, o que non, pois gasta arroces, pastas, o que poden comer. Vas á pescadería e antes comías 3 ou 4 veces a semana e agora cómelo 2. Hai que baixarlle todo. Sobre todo mira as ofertas. Ando moito sobre as ofertas nos produtos que teñen maior caducidade e as que son de consumo diario, pois vou e collo según haxa. A estrategia de visitar varias tendas beneficia os supermercados de barrio fronte ás grandes superficies que rexistraron o que vai dano a perda dun punto de cota de mercado. Con independencia do tipo de establecemento, o consumidor escolle cada vez máis marcas brancas. Son case a metade da cesta a compra, un 46% do total. Case 50 millóns de kilos de uva recollidos. Na denominación de orixe Rías Baixas falan dunha colleita histórica, tanto en cantidade como en calidade. A vendima, que comezou o 20 de agosto, encara agora a recta final. Xa pouca uva queda por recoller nesta vendima que desde a denominación de orixe Rías Baixas cualifican como excepcional. Entre moi ben e excepcionalmente ben, sí. A uva ten unhas características estupendas en cuanto aos datos enolóxicos, digamos, e analíticos, e as fermentacións, tal e como van agora, o desarrollo ten un potencial moi alto. Aromáticamente xa se nota aquí na adega, na cámara non aprecia, pero sí que chira moi ben aquí. A vendima deste ano é excepcional non só pola calidade da uva, senón tamén pola cantidade recollida, que vai estar próxima aos 50 millóns de kilos, a colleita máis abondosa da historia da denominación. En total, na DO vai ser unha colleita histórica que estamos rondando casi os 50 millóns, como se preveía xa de fai uns meses. Estamos en 47 millóns e algo, 48. Esta adega de Ribadumia é unha das poucas da denominación de orixe Rías Baixas onde aínda seguen apañando uva. Quedamos pouquiñas xa rematando, sí. O Otero máis ao norte é o que queda pendiente, a zona máis ao norte, e saliunos ben o de esperar para ter unha uva en perfectas condicións de maduración. O próximo martes rematarán de vendimar nas últimas parcelas para poñerlle fin a unha vendima histórica.
A prevención dos incendios forestais a través do herbivorismo pírico é unha práctica tradicional que consiste en facer queimas controladas e despois pastorear os terreos para regular o crecemento da vexetación. O proxecto de investigación Compás, no que participa a Escola Politécnica Superior de Lugo, investiga como aplicar as tecnoloxías actuais de xestión ambiental con este sistema. Dous terreos piloto, un no concello de Cervantes e outro en Navia de Suarna, están a ser utilizados polos investigadores da Universidade de Santiago para analizar como contribúe o herbivorismo pírico na mellora dos pastos de montaña e na diminución do risco de incendio. Lo que tratamos de hacer es emular procesos que han existido en la naturaleza, que es el fuego y el herbívoro, y que son los que han estado gestionando a materia vegetal y los que han estado controlando los combustibles. Es volverlos a modernizar y a poner en conjunto, a combinarlos para apertura de espacios. Para isto, primeiro fan queimas controladas coas que se regula o combustible vexetal que hai no terreo. Despois, establecese un plan a varios anos de pastoreo con diferentes animais para facer diminuir as especies leñosas. Cando nos facemos unha queima prescrita, unha queima controlada, non estamos matando solo, non estamos arrasando a vexetación, porque a raíz sobrevive. E o rebrote o que fai é rexuvenecer esa vexetación, que ademais pode ser pastoreada e mantida no tempo exactamente igual, que a diferencia de que se eu non a toco, o que fai é acumular na parte interior moitísimo material senescente, esa vexetación está envellecida, que ao cal non estamos conservándoa, e ademais ten un altísimo risco de incendios. No proxecto Compás participan 3 grupos de investigación de Navarra, Galicia e do sector oriental de Andalucía, en colaboración con empresas locais. Mañá comeza en toda Galicia a vacinación fronte á gripe e a COVID-19. Nesta campaña de 2025 a Xunta non habilitará os grandes recintos, unha vez superada a estrategia excepcional da pandemia do coronavirus. E as vacinas dispensaránse maiormente nos centros de saúde. O programa durará ata fin de ano. Os maiores de 60 anos e os menores de entre 6 meses e 11 anos serán citados por SMS. O resto dos grupos de risco, embarazadas, sanitarios e persoas inmunodeprimidas poderán pedir cita a través da aplicación do Sergas. A partir do 13 de outubro, a Consellería de Sanidade activará un programa piloto de inmunización nalgúns colexios. A partir do mércores 1 de outubro, Santiago comezará a cobrar a taxa turística. Os cartos irán destinados á mellora dos servizos que os visitantes utilizan, pero a maioría dos hostaleiros creen que non é necesaria e que supón maior carga de traballo. Opinión semellante ten o sector na Coruña, onde alí comezará a cobrarse xa mañá mesmo, aínda que con algunhas excepcións. Xoel Rodríguez. Sí, exención, David, temporal, neste caso para cruceros como este que non van ter que pagar esa taxa turística aquí na cidade da Coruña ata o vindeiro 1 de xaneiro do ano 2026. Os que si van ter que pagar a partir de mañá van ser todos os turistas que fagan noite en algún dos establecementos hoteleiros desta cidade. Ese importe vai depender do tipo de establecemento e poderá ir dende o euro aos 2,50 € por persoa e por noite. Haberá con todo exencións, por exemplo, no caso de menores de idade, tamén persoas con discapacidade por riba do 65% ou asistentes a congresos. Dende o Concello da Coruña defenden que a medida é necesaria, é flexible e vai permitir incrementar os fondos públicos para a mellora de servizos derivados precisamente da chegada de novos cruceiristas e visitantes a esta cidade, pero dende o sector consideran que se trata dunha medida innecesaria e que vai supoñer ademais un esforzo maior para os cadros de persoal, xa que van ser os propios establecementos os encargados de abonar a taxa ao Concello a través de 2 autoliquidacións anuais mediante unha páxina web. Situación semellante a que se vive no Concello de Santiago. Ali a taxa turística podería entrar en vigor a partir deste mesmo mércores. Todo depende da decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que podería decretar a súa suspensión cautelar tras un recurso dunha asociación de hostaleiros da capital galega. Grazas, Xoel. Prohibir o acceso dos menores de idade ás redes sociais. A priori semella unha medida drástica, pero dende a Unión Europea non o descartan. Australia xa aprobou unha lei pioneira que proíbe aos menores de 16 anos abrir unha conta nas redes sociais. Ten máis datos dende Bruxelas, María Calvo.
Si, Europa segue con atención o veto aprobado en Australia e aquí tamén abren esa porta a prohibir o acceso dos menores ás redes sociais. A Comisión Europea admite que todas as opcións están sobre a mesa e varios países, entre eles España, están presionando para que haxa normas comuns. As propostas inclúen que as plataformas estean obrigadas a verificar a idade dos usuarios mediante sistemas validados, limitar ou mesmo eliminar eses algoritmos que poidan fomentar a adicción e, no extremo, un veto total aos menores de idade. Este debate xa está na fase práctica para determinar quen e como comprobará esas idades, que redes estarían afectadas e de que xeito se protexerán os dereitos fundamentais. Un cambio este que podería transformar por completo o acceso dos adolescentes ao mundo digital en Europa. Grazas, María. Que unha falsa crenza non impida sacarlle proveito o tempo dedicado ao deporte. Falamos dos mitos, dos que alertan os expertos. Ao redor da nutrición e o deporte circulan certos mitos ou ideas sen evidencia científica. Creemos as que queremos creer e as facemos por facer, pero non sei se son verdade ou non, eu as fago. Algún así. Entre esas crenzas, pensar que canto máis se súa, máis graxa se perde. Acompañado con dejar de comer. Mentira también, porque pues oye, hay hombres que en 10 minutos están sudando y hay mujeres que necesitamos 2 horas y no por eso ellos están quemando grasa. Esto es un mito muy frecuente, se piensa que sudamos grasa y no, realmente lo que estamos sudando es líquido. La grasa se quema mediante otro proceso de oxidación, digamos. Escoitaron algunha vez o de beber auga con azúcar para aliviar as maniotas? Lo único que escuché para las agujetas es hacer más deporte al día siguiente. Pero agua con azúcar no la había escuchado nunca. Realmente es algo que se hace desde siempre, pero no ayuda. Intentar tener una alimentación adecuada, equilibrada, consumir suficiente proteína, hidratos de carbono también y hidratarse bien después de la actividad física. Entre os deportistas que acoden a consulta hai outro mito que se repite. El más habitual de los deportistas es el consumo proteico. O sea, casi todos vienen con consumos proteicos súper elevados y a lo mejor descuidando pues, otras partes de la alimentación que también son importantes, como la parte de los vegetales. A recomendación dos especialistas é manter hábitos alimentarios equilibrados. Os actos da Semana da Mobilidade en Santiago pecharon hoxe cunha pedalada popular. Moreas de bicicletas invadiron o centro da cidade. Iria Soengas. O tráfico estivo cortado boa parte da mañán para deixar espazo libre pros ciclistas. Pequenos e grandes aproveitaron para dar un paseo sen ter que se preocupar polos coches. Ademais, aquí nesta rúa da Senra organizaron actividades como xogos, unha xincana de bicicletas, obradoiros de mobilidade sostible ou a bibliocleta, que fomenta tanto a lectura como o uso da bici. É o broche da Semana Europea da Mobilidade que busca fomentar o transporte sostible e tamén humanizar as cidades deixando espazo para as persoas e para o uso da bicicleta. Temos unha cultura que todavía non asimilou a posibilidade de que os centros da cidade, especialmente as zonas habitables, non teñan unha circulación de vehículos tan intensa. Estaría genial, porque así todo o mundo podría ir en bici. E a min gusta a idea de que se fagan como coches, pero pedaleando, en modo bici. Eu utilizo bastante, gústame bastante, me gusta andar con eles. Sempre que podo salgo coa bici, é unha forma de ir moito máis rápido, de facer moitas máis cousas no mesmo tempo e ademais teñes unha vivencia da cidade moi distinta. A carreira da muller reuniu na Coruña este domingo máis de 8.000 participantes. É un encontro consolidado que busca dar visibilidade á loita contra o cancro de mama, o máis frecuente entre as mulleres. A Coruña tinguiuse de rosa, arredor de 8.000 mulleres saíron a correr contra o cancro de mama. Sempre hai moita xente e cada vez máis, que é moi agradable ver que moita xente se move por isto. O cancro de mama afecta a 1 de cada 8 mulleres ao longo da súa vida. O ano pasado diagnosticáronse máis de 35.800 casos novos en España. A vencedora da carreira, a atleta valisoletana Ángela Viciosa, felicitábase por participar. Es un apoyo para todas las mujeres. Yo sobre todo tengo aquí a mi madre que ha venido de sorpresa y para mí es correr por ellas. Y nada, pues me ha encantado la verdad cómo animaban y todo.
A carreira da muller contra o cancro da Coruña caracterízase por congregar participantes de todas as idades. Xente de todas as edades, porque unha carreira popular como esta é o momento ideal para iniciarse na actividade deportiva. No me cansé. Esta carrera es la más divertida, la que mejor rollo hay de las 2000 carreras que voy. Esta es guay. O evento busca impulsar a investigación, o diagnóstico precoz e a ampliación das alternativas terapéuticas tamén fronte ao cancro de mama metastásico, que representa entre un 5 e un 6% dos tumores de mama. E na Coruña, precisamente, din hoxe adeus o que cualifican como o máis rico do mundo. Escoiten. Me gusta todo, me gusta la rosca e me gusta todo lo demás que tiene. Un é para comer hoxe e outro deixaremos para Navidades. A verdade é que o Nadal da Coruña perde unha imaxe icónica, a das longas ringleiras ás portas dunha confitería do barrio do Ensanche, con sona de elaborar os roscóns de reis máis ricos da cidade. O negocio despachou hoxe os últimos doces, poñendo fin a unha historia que comezou a finais de 1964. A derradeira cola, a da despedida definitiva, comezou a coller forma 1 hora e media antes da apertura e non tardou en alcanzar a esquina da rúa, nun adianto do Nadal coruñés por causa forzosa. Por unha parte da tradición, a xente da Coruña é tradicional vir aquí, e por outra parte a verdade é que o sabor é incomparable en relación aos demais. Me gusta todo, me gusta la rosca e me gusta todo lo demás que tiene. A forza de repetirse ano tras ano, a fila para conseguir o roscón desta confeitería converteuse en tradición. A ringleira e as horas de espera non podían faltar á semana do peche. O venres fixen cola e cando estaba cerca de entrar, preto de entrar, xa quedaron sen roscóns. Cando estaba na porta, saíron e lle dixeron, se acabaron. Ya estuvo ayer mi hija, al poco tiempo dijeron ya que no lo sabía y dije yo, pues me voy a las 9, si lo cogimos bien y si no, pues no pasa nada. Houbo rosca para os que chegaron ás 9, pero moita xente volveu quedarse en ela, desta volta sen máis oportunidades para mercala. Hoxe, o 12 de Reis con máis sona da Coruña estará na sobremesa de moitas familias, aínda que tamén hai quen o vai gardar como un tesouro conxelado para que non falte o 6 de xaneiro. Levo dous, un é para comer hoxe e outro deixaremos para Navidades, porque este creo que se pode conxelar bastante ben, entonces aproveitaremos tamén o Día de Reixes para comer o outro. A Coruña perde un negocio familiar e emblemático e con el unha imaxe icónica do seu Nadal. Se os miramos ca óptica de hoxe, poden parecer pequeniños e pouco prácticos, pero o SEAT 600 revolucionou a mobilidade por estrada en España. Foi o primeiro coche de moitas familias e protagoniza moreas de lembranzas. Hoxe en Lugo houbo unha concentración destes míticos vehículos. Se empezaron a coller vacacións, tal, e estes foron os primeiros cochiños que metías unha familia completa hasta de 7 personas, ou que fora, dentro, E despois na vaca se levaba a comida. 1957, no proxecto de industrialización do franquismo, estaba a necesidade dunha industria nacional do automóvil. Na cidadanía que tiña recursos, a posibilidade de ter un utilitario que acurtase as distancias foi un desexo cumprido. E poucos anos despois, a necesidade de moitos. Le llamaron el ombligo porque todos los españoles, tarde o pronto, lo tuvieron. 63.000 pesetas valían os primeiros vehículos novos que moitos tiñan que financiar. Por fin conseguiste que tu marido te compre el coche, ¿eh? Sí, qué estupendo. Pero gracias a Fiseat. Financiera SEAT financia su SEAT en toda España. ¡Chao! Fiseat. Tiñan 4 prazas, pero naquela hora a capacidade parecía ilimitada. Se trata ahora de la familia Alcaide, matrimonio y 19 hijos que se dispone a marchar de vacaciones. El coche no es precisamente un caraván gigante. ¿Cómo se las arreglarán para meterse todos en él? Papá, estos señores de nuevo quieren saber cómo nos arreglamos para ir de viaje. Bueno, ya sabes cómo nos arreglamos siempre. Como son 60 kilómetros lo que tenemos que recorrer, pues hacemos 3 viajes y así vamos toda la familia. Adelante, hombre del 600. En 1973 deixou de producirse despois de vendérense 800.000 unidades, pero non de circular, porque a xente foise facendo con eles de segunda, terceira ou cuarta man. Después de 16 años se ha dejado de fabricar el 600. Tuvo 750.000 hermanitos que, unidos a 6 millones de primos y demás familia de 4 ruedas,
han llenado el país de agobio, ruido y contaminación. Muchos se empeñaron por su culpa y por primera vez. Atendan agora a este pequeno, é Álvaro, de 4 anos, de Ourense, que ten o título de coleccionista máis novo, outorgado pola Sociedade Filatélica Ourensá. Combina paixón pola filatelia co amor polos animais. A súa colección fauna xa viaxou a Arxentina e con ela participará tamén no Campeonato Nacional de Filatelia Xuvenil de Cádiz. Álvaro anda polos 4 anos e, inda que coñece as letras por separado, non sabe ler. Estamos na Asociación Filatélica Miño de Ourense. Nunha cadeira a súa medida, súa nai axúdalle a etiquetar cada selo, ditándolle as letras que xuntas forman palabras sempre de animais. E claro, viste de Snoopy. Mais que unha colección filatélica, o pequeno álbum de selos de Álvaro é algo así como un zoolóxico en papel. Animais, é a súa paixón. Gustan os animais, os bonecos de animais, todo de animais, entonces os selos tamén de animais. Os rapaces o que fan é eso, entendes, elixen un tema que lles guste e sobre eso fan a súa colección. E Álvaro, animais, pois aí estamos. Marila Abad, a vicepresidenta da Asociación Filatélica Miño de Ourense, é mestra no Colexio Cardeal Cisneros de Ourense. Ela levou súa paixón pola filatelia ás aulas e contaxou a Álvaro Carnoto, daquela con 3 anos, ata ser hoxe o coleccionista de selos máis novo de toda España. Entón, ele está ali e sempre utilizamos a filatelia como ferramenta educativa. Entón, tocou o ano pasado, cando tiña 3 anos, fomos a clase de infantil na que estaba ele, empezamos con selos e tal, fixose un taller en grupo, pero despois ele viu ilusionado con eles, entonces empezou a facer o dos animais e aí estamos, con Álvaro coa súa colección. A colección de selos de Álvaro, con algúns de nova factura e outros despegados de cartas, chamase Fauna, para el, F-A-U-N-A, e ten como motivo a biodiversidade do planeta. Leva exposta no edificio de Correos de Ourense dende o 12 de setembro. Con ela participará no Campeonato Nacional de Filatelia Xuvenil Juvenia 2025 en Cádiz. 37 anos hai xa que celebran en Muras a Feira do Poldro e do Gando do Monte, en Muras. Un evento con moita tradición nun concello moi rural, que sempre defende a calidade e o benestar do seu gando. A maior parte del criado prácticamente ceibo na serra. Moita viruxe esta mañá en Muras, pero nada apartou a veciños e visitantes de achegárense ata o recinto para asistir á Feira do Poldro e do Gando do Monte, un evento con 37 anos de tradición. A maioría dos veciños e veciñas viven da gandaría e se non é complemento. Temos unha carne de poldro e de vacún dunha calidade excepcional, animais criados en extensivo na Serra do Xistral, nas nosas terras libres de contaminación e nun ambiente totalmente puro. Puxéronse á venda máis de 500 animais. Traigo 77 animales, varias bestas e potros, e máis tamén vacuno, e os potros máis ou menos están no do ano pasado. Pois mira, os potros ao destete estánse vendendo a 500, 600 euros. Sí que ten unha revalorización o ganado nos últimos meses, pódese dicir no último ano, estánse vendendo pois, ao mellor os machos sobre 1.500, 1.600, as femias 1.200, 1.300. Ambiente relaxado con cartos e animais pasando dunhas mans a outras. Iso sí, gandeiros e gandeiras, todos coa vara ou co caxato. Home, sí, polo menos teren que apoiarse. Máis que nada, a ver, poder mover o ganao, sin levar unha patada, é algo cómodo tamén, é costumbre. Os patróns maiores levan o caxato, vosotros... Porque lle queda máis baixo, danse apoiado mellor, nós agora por somos novos e apoiámonos no alto. Organizáronse actividades paralelas como concurso morfolóxico ou exhibición de escultura de madeira con motosserra. A próxima fin de semana dará comezo o San Froilán. Este ano con máis de 170 atraccións e postos de venda. É unha festa de interese turístico nacional que congrega milleiros de persoas e onde, por suposto, non poden faltar as casetas. Imos en directo ata Lugo para ver se xa están repartindo racións de polvo. Alejandro Álvarez. Sí, pois sí que se están a servir bastantes racións de polvo, malia que, como ti ben indicabas, David, as festas comezan oficialmente o sábado que ven. Como podedes comprobar tras de min, hoxe foron moitos os que se achegaron ata aquí, ata este recinto, para pasar a xornada do domingo arredor dun bo prato de polvo. Polvo que se pode degustar a un prezo de 15 euros a ración. Os polveiros agardan que sexan unhas boas festas, coas mirada posta sobre todo no domingo que ven, día propio de San Froilán, e tamén no día 12, domingo das mozas. Pero ollo, porque aqueles que non se poidan achegar ata aquí durante estas datas, estas tradicionais casetas estarán abertas ata o día 1 de novembro.
Sí, de feito onte estuvemos xa traballando un pouquiño, o tempo pola tarde non nos acompañou, pero ainda así fomos picoteando algo, ben, está ben. Probar o pulpo. Pregunta obrigatoria, como está? Moi bo, moi bo. Mejorable, non se pode mejorar. A vila de Allariz converteuse esta fin de semana no corazón do mundo do coiro, coa celebración das xornadas dos oficios do coiro. Un encontro con 12 anos de historia que recupera a memoria dunha tradición e os coñecementos artesanais ligados á arte de curtir. Manuela Iglesias. Sí, neste encontro dos oficios do coiro que se está a celebrar esta fin de semana na antiga fábrica curtideira aquí en Allariz participan artesáns e tamén artistas do coiro de todo o mundo. Veñen de Galicia, tamén do resto do Estado español, de Portugal, pero tamén de países como México ou Argentina. É o encontro máis lonxevo de toda Europa, onde se recuperan esas tradicións que marcaron aquí na vila de Allariz a súa historia e identidade ao longo dos séculos. Básicamente se pone en cal, una proporción, se pone en cal y a lo largo de unos días, depende de la temperatura, la humedad, se abre el poro y tú le quitas el pelo. Os participantes da 12ª edición das Xornadas dos Oficios do Coiro de Allariz coñecen as diferentes técnicas para traballar o coiro, neste caso a pel está sen curtir. La soguería es la artesanía más autóctona en la Argentina, tiene alrededor de 400 años y es la técnica para preparar el cuero, para después poder utilizarlo en piezas decorativas o más de trabajo, como aperos. O oficio de traballar o coiro é unha tradición que se mantén viva aínda en Allariz e en moitas partes do mundo. Aquí teñen un punto de encontro profesionais, artesáns, investigadores e artistas. Eu utilizo para hacer esculturas, retábulos e para o meu trabalho principal é escrever sobre as tradições e as vanguardias da piel. Un vanguardista da arte da pele é o mexicano José María Bernardo, que emprega técnicas novas como o pó de coiro. Yo creo que lo que más ha llamado la atención de mi trabajo es el reciclado y básicamente la técnica del polvo de cuero, que es una manera de encontrar cualquier cuero que pueda servir. Y entonces busco técnicas particulares y formas nuevas para mí y que resultan también interesantes para otras personas. Vimos dunha época oscura na que a xente non quería compartir os seus coñecementos sobre os oficios, e moitos oficios estuveron a piques de desaparecer. Digamos que traer aquí o teu traballo, o que ti faz, e amosalo e compartilo con outra xente, enriquece e axuda a que sigas adiante, non? Un coñecemento compartido sobre a curtición que, grazas a estas xornadas de Allariz, seguen recuperando e transmitindo unha tradición milenaria. A Casa de Galicia en Nova York celebrou esta fin de semana o seu 85 aniversario. Esta sociedade, que é lugar de encontro dos galegos que marcharon aos Estados Unidos e dos seus descendentes, busca promover e preservar a cultura e as tradicións de Galicia. O conselleiro de Emprego acudiu á festa de aniversario. Os centros galegos no exterior pois fixeron esa función de acoller a xente e ao mesmo tempo manter a nosa cultura, a nosa lingua, as nosas tradicións. Creo que estamos a falar dun dos centros tamén de maior referencia dos que temos no exterior e, polo tanto, tiñamos que estar aquí, como non pode ser de outro xeito, para celebrar estes 85 anos. Bailamos aquí, en Casa Galicia, e tamén tocamos a pandereta. Hai que seguir ca cultura, hai que acordar sempre do noso país, das nosas raíces. É unha herencia que temos que cuidar. A Deputación de Ourense concédelle o premio Ourensanía 2025 ao oncólogo Rafael López. López é o xefe do Servizo de Oncoloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago, o CHUS. Profesor da Universidade de Medicina, eleva publicados máis de 150 ensaios clínicos sobre tumores sólidos en cancros de mama e dixestivos. O galardón recoñece os seus méritos profesionais, pero tamén a súa fonda vinculación ca provincia ourensá. Rafael López naceu en Vilamartín de Valdeorras e ten 66 anos. O 25 de xullo de 1950 celebrouse no Hotel Compostela de Santiago a Asamblea Fundacional da Editorial Galaxia. 75 anos despois, con máis de 3.000 títulos publicados, segue sendo referente da edición en lingua galega. Galaxia celebrou o seu aniversario e o seu compromiso ca cultura cun encontro literario no Hotel Bela Fisterra. O acto contou ca participación dos escritores Fernando Castro Paredes e Samuel París, que presentaron cada seu libro.
O lanzador de coitelos e o tenro e o salvaxe. Por primeira vez, o Festival de Cine de Ourense conta cunha banda sonora propia, un tema composto por José Manuel Cancela, o compositor galego gañador de 5 premios Emmy e premio Chano Piñeiro do OUF deste ano. Unha sinfonía de estrea que foi interpretada pola Xove Orquestra Ourensanía, conducida polo seu autor no Auditorio de Ourense. Ademais, John Axiom creou unha versión remix deste tema que se fixo en exclusiva pro festival. Momento de coñecer agora que teñen preparados os compañeiros da Hora Galega para esta tarde. Hola, María. Moi boas, que tal, como estades, compañeiros? Pois hoxe en Hora Galega coñecemos unha das tendencias que está cada vez máis de moda entre os galegos, a das caravanas, vivir ca casa ao lombo, tamén se pode viaxar con ela. E o certo é que hoxe coñecemos desta tendencia todos os seus segredos, porque estou segurísima que moitos de vostedes queren ver ata que punto se poden personalizar estas caravanas. Vivir ca casa ao lombo, podemos levar as nosas familias de viaxe tamén e podemos levar os nosos amigos, os nosos animais de compañía, fiéis compañeiros, que nos ofrecen todo tipo de beneficios psicolóxicos. Hoxe coñecemos a testemunha dunha muller que superou unha etapa durísima da súa vida grazas á súa cadela. E tamén estaremos en Cangas, que están a recrear a invasión das tropas turcas na vila, cun pobo que loitou con uñas e dentes ata o último momento para tratar de frealos. Todo isto e moitísimo máis a partir das 7:30 aquí no Hora Galega. Grazas, María, estaremos pendentes. Rematamos aquí o telexornal, xa saben, información actualizada sempre ao minuto en e24.gal, a nosa página web,